Que tal? Moi boa noite, un saúdo martes. Seguimos adiante nesta semana co informativo cada noite para contarche a actualidade de As Pontes dende a televisión local. E hoxe comezamos falando da presentación dun evento que volvemos ter en As Pontes. Será a cuarta vez que teñamos As Pontes Ecuestre e será a segunda que tengamos a Liga de Eume, Ortegal e Ferrol. Hoxe mesmo era presentado este novo evento no Concello que consolida o lago como un lugar de referencia para a oferta ecuestre, para a oferta hípica do noso país. As Pontes Ecuestre regresa ao lago vindeiro 6 de xuño e será da man dun amplo programa de actividades e probas que esta mesma mañá se daban a coñecer no Salón de Plenos da Casa do Concello. A del de Turismo, Elena López, encabezou unha rolda de prensa na que tamén participaron o presidente da Federación Galega de Hípica, Federico Pérez Lago, e os responsables do Clube Local Prado Aventura, Natividad González e Noa García. Elena López agradeceu o gran traballo desenvolvido non só polo clube local, senón tamén pola Federación, para organizar por cuarto ano consecutivo unha cita que volve situar As Pontes no mapa da hípica galega e a que convidou a participar a toda a veciñanza. Reitero o meu agradecemento dentro do Concello das Pontes, recoñecer todo o traballo de Hípica Prado Aventura pola organización deste evento que non é nada doado, pola logística que conleva, e a Federación Hípica Galega polo seu apoio. Como non, pois convidarvos a todas e a todos os que practicades este deporte, os que sodes simplemente aficionados ou que o descoñecedes, para que nos acheguedes o día 6 ao lago, porque a verdade que en directo estar preto destes fermosos animais, pois unha gozada. Así que vémonos o día 6 no lago, o noso agradecemento por contar con Lago das Pontes este Concello para a realización deste evento. En apenas 4 anos, o evento hípico tense consolidado xa no calendario autonómico como a vocación de ampliar horizontes ano tras ano, medrando non só en xinetes e amazonas participantes, senón tamén en público disposto a desfrutar da emoción da competición e tamén dunha contorna natural espectacular. Así tamén o compartía Federico Pérez Lago, que recalcaba que eventos deste tipo axudan a consolidar o deporte da hípica. La competición, pero no perdemos lo que es el objetivo fundamental de esta actividad, que yo no me canso de reiterar que cuando se desarrolla una actividad, una prueba hípica de estas características en una ciudad, eso conlleva con el paso de los años un incremento muy importante de practicantes, ¿no? Eso sucedió en otras ciudades hace muchos años, en Ferrol, con el Quiocio, el evento que lleva 35 años desarrollándose, en Lugo, Equigal, que lleva también 10 años, y ahora As Pontes. Siempre es como un detonante para el incremento de practicantes este bonito deporte en zonas como que gracias tenemos la suerte de tener en Galicia, con un entorno rural que hace que sea pues mucho más fácil, ¿no? Y además teniendo un club tan cerca como Prado Aventura, que es el que acoge y recoge toda esa inquietud por el mundo del caballo. En cualquier caso, pues lo que decía, estamos con una participación vamos a tener muy importante, similar a la del año pasado, un volumen grande que nos va a ocupar durante toda la jornada del sábado, y esperemos que sea para disfrutar todos los aficionados pontenses y las personas que vienen de fuera, y los clubes y participantes que vienen de toda Galicia. De feito, este ano As Pontes Ecuestre contará con 3 disciplinas en competición: o certame de salto de obstáculos, un torneo triangular de horseball e un certame de andadura galega, en o que está previsto que tomen parte preto de 200 xinetes e amazonas. Asemade, non faltarán os bautismos hípicos, dos que poderán desfrutar grandes e pequenos. Dende a organización, Natividad González animou a veciños e visitantes a participar nesta convocatoria. Desde aquí, pues, a animar a todos a participar, a involucrarse, a animarse, a anotarse a practicar o deporte hípico, que é un deporte de moita, non é elitista como moita xente pensa, sino que é un deporte que ten moito que ver coa nosa idiosincrasia. Imaximo nesta zona onde estamos vivindo, que hai moitísima afición por o mundo ecuestre, non? E dende aquí, bueno, pues nada máis, que vaya todo moi ben, que espero que sí. Vai ser un día moi animado, con moito dinamismo, pero moi centrado en cada unha das probas. Estamos colocando con este evento As Pontes no mapa hípica de Galicia. Se van a desenvolver probas que se califican no ámbito
da Federación Hípica Galega da Comunidade Autónoma de Galicia, e aí queremos seguir. Finalmente, a presidenta de Prado Ventura non quixo deixar pasar a oportunidade de agradecer ao Concello das Pontes o seu apoio, clave para desenvolver a cita e gañar en ambición edición tras edición. Segue adiante, segue queimando etapas esa residencia, ese centro de saúde mental, de atención á saúde mental que tenemos en As Pontes. Agora, chegáballe unha nova chega. A residencia de saúde mental que se está construindo nas Pontes conta xa cunha nova axuda económica que chega da Deputación da Coruña ao beiro do programa de subvencións a entidades sen ánimo de lucro para inversións en servizos sociais. Así as cousas, o Goberno provincial destinará outros 51.000 euros para estas instalacións, concretamente para dotar de equipamento a cociña desta unidade residencial e que, segundo as últimas declaracións ofrecidas dende o Goberno municipal o pasado mes de marzo, entrarán en funcionamento no 2027. Estes fondos súmanse aos 500.000 euros consignados tamén polo Goberno provincial, a Asociación de Saúde Mental de Ferrol e o ME Ortegal, damando un convenio rubricado a finais de 2024 para axudar na construcción dun centro de atención pioneiro e que se está a levantar no lugar de Feáns, no barrio da Fraga. A Semade, o Concello das Pontes, a Xunta de Galicia e o Goberno Central tamén están a colaborar economicamente cun proxecto que suporá un desembolso total de 2 millóns de euros e que será pioneiro na comarca. Con respecto a estas instalacións, están ubicadas nunha finca de 2.700 metros cadrados e contarán con capacidade para 25 persoas. A nova unidade residencial vai funcionar como un fogar tutelado, favorecendo a convivencia normalizada nun entorno no que hai instalacións deportivas, culturais, naturais e que está próxima ao casco urbano. O edificio contará con habitacións dobres e individuais, espazos comuns, cociña, un salón comedor, almacén, despachos e zona de enfermería, ademais dun patio. Entre os servizos que se van a ofertar haberá programas individualizados de atención especializada, apoio ás familias, asistencia nas actividades da vida diaria, terapia ocupacional, estimulación cognitiva, rehabilitación funcional e atención psicolóxica, e a Semade xerarase unha vintena de postos de traballo. As Pontes foi escollida dunhas interesantes xornadas, seguramente moi formativas. Van a falar de agricultura rexenerativa e sostible. A Fundación Juana de Vega escolleu As Pontes como escenario para unha das súas xornadas técnicas dirixidas ao impulso da agricultura rexenerativa e sostible, coa que lograr un cambio do modelo produtivo actual a outro máis respetuoso co entorno, no que se minimice o uso de insumos externos, se mellora a fertilidade do chan, a xestión de recursos hídricos, a biodiversidade das fincas e que sexa económicamente viable. Ao seu vendeiro 12 de xuño, no local social das Peinceiras, celebrarase unha xornada na que se abordarán os aspectos claves específicos da produción de carne con enfoque rexenerativo, ofrecendo ferramentas e técnicas que permitan producir carne en explotacións rendables, con modelos respetuosos, centrados na rexeneración, a biodiversidade e a saúde do ecosistema. A sesión arrincará ás 9:30 da mañá e prolongarase ata 6 da tarde, xa que tamén está previsto visitar as instalacións da gandeiría Roidiz. Na sesión teórica falarase das bases e principios do pastoreo rexenerativo, as necesidades dos animais para a produción cárnica ou o como deseñar un pastoreo eficaz. A xornada contará con prazas limitadas, un total de 15, e as inscripcións teránse que facer ata este mesmo venres como data límite no formulario electrónico que podemos atopar na web fundacionjuanadevega.org. O Colexio Santa María, sen dúbida, unha das xoias arquitectónicas, patrimoniais, evidentemente educativas de As Pontes, vai cambiar a coberta. A Xunta de Galicia vende a licitar un paquete de 22 obras noutros tantos centros educativos galegos en as que se van a investir máis de 5 millóns de euros. Entre o listado de proxectos, o Colexio Pontes Santa María vai contar cunha chega de 223.079 euros para as labores de cambio de cuberta das instalacións escolares. Os traballos permitirán que o centro gañe en eficiencia enerxética, xa que se actuará sobre a cuberta e o illamento térmico, o que vai reforzar a protección fronte ás inclemencias meteorolóxicas. Ao mesmo tempo, tamén se vai mellorar o confort térmico nas aulas e espazos comuns, o que permitirá que a comunidade educativa conte cunhas condicións máis seguras, confortables e eficientes. Con respecto á licitación dos traballos, esta realizarase ao longo das vindeiras semanas, segundo anunciaron os medios dende a Xunta de Galicia. Onte tivemos unha nova edición de Espazo en Familia. Falábase do que lamentablemente agora está tan en boga cando falamos do bullying, pero é o acoso escolar ou os abusos de toda a vida. As aulas deberían ser espazos de crecemento, aprendizaxe e seguridade, pero para moitos escolares é o escenario dunha realidade ben diferente, cruel, silenciosa, dolorosa, e a que cada día lles toca enfrontarse nada máis pasan as portas do colexio. É que a acoso escolar é a día de hoxe un dos principais problemas que se rexistran nos centros educativos, unha situación que hai que poñer no foco e non silenciala para poder rematar con este tipo de violencia nas aulas. Precisamente esta foi a temática dun novo encontro do programa educativo Espazo en Familia, impulsado pola Consellería de Benestar Social, e
e que onte profundizaba nesta problemática. A psicóloga Jessica Bouza foi encargada de dirixir esta sesión na que se aportaron datos como que Galicia é a terceira comunidade autónoma no país con máis casos de acoso escolar tras Canarias e Cataluña e que existen recursos como o teléfono da Fundación ANAR para axudar as vítimas. A experta apuntou que, malia que non hai un perfil concreto, as nenas que cursan primeiro, segundo e secundaria son as principais vítimas do acoso nas aulas e tamén deu conta da diferenza entre unha situación de acoso e unha discusión puntual. Que é isto do acoso escolar? Bueno, pues o acoso escolar ten estas características, ¿sí? O acoso entre igual, bueno, pues esa conducta de hostigamento, de intimidación, de persecución, e ten estas catro características, perdón. A intencionalidade, é dicir, eu quero facerche dano e verche sufrir e eu quedar por encima de ti. Non é algo que pase, non é unha broma de mal gusto, non é que teñamos un conflicto por haber que xogamos no recreo, non. A repetición, é dicir, isto repítese no tempo. Se pasa unha vez, pode non ser acoso. Dúas, bueno, igual non, pero se pasa 3 veces ou máis, iso é unha conducta que se está repetindo. Outra máis, o desequilibrio de poder, é dicir, cando dúas persoas teñen un conflicto, as dúas persoas pues, discuten, insultan, ou, bueno, están en conflicto, ¿no? Pero no acoso escolar vese que hai unha persoa por encima da outra, vale? E a persoa que está por debaixo, sexa por o que sexa, non se pode defender, xa sexa por falta de ferramentas, por número, por forza. E logo, o sofrimento da víctima, isto é importante tamén, vale? A vida emocional da persoa víctima, pois vese resentida. Non a persoa que logo veremos as consecuencias, pois non vai querer ir ao centro, vai baixar os estudios, pois ao uso dos estudos, etc. Un largo etcétera de consecuencias. A psicóloga tamén explicou os diferentes tipos de acoso e que van máis aló da violencia física, xa que a exclusión social ou o acoso nas redes tamén son exemplo desta problemática. Vale, tipos de conductas. Agresión verbal, que seríamos un proceso aí, non? Os insultos, as descalificacións, os alcumes son montes, non? Chamarlle a unha persona por apodos que non quere, os desprecios verbais, sí? Un pouco o que decías tú antes de me toca outra vez sentarme con esta, ou eso é un desprecio, vale? Sí, sí. Agresións físicas, empuxóns, golpes, tirar obxectos, roubar cousas, todo tipo, non? A agresión física pode ser directa, é dicir, sobre a persoa, pego, che un empuxo, ou sobre as túas cousas. Se eu che estou rompendo a mochila, os estuche, etc., ou un debuxo, eso é agresión física igualmente, vale? Sí. Logo, agresión psicolóxica. As amenazas, as intimidacións, os chantaxes, se non faz isto, digo isto, ou se non faz isto, fago que non sei que non este contigo. Sí. E eso sería tamén exclusión social. Vale, el non estés aquí, non queremos xogar contigo, vaite de aquí, a difusión de rumores. Atender os sinais de alerta, como que o noso fillo rexistre cambios de comportamento, baixen as notas ou que teña medo de ir ao centro escolar, son fundamentais para atallar esta situación. De feito, a experta apuntou que no caso de que o noso fillo sexa vítima de acoso, o mellor é escoitalo e dialogar sen xulgar, reforzar a súa autoestima e asegurarlle que non é culpable do que lle pasa e moito menos merece este tipo de trato. Animalo a buscar novas amizades e, por suposto, comunicar a situación á dirección do centro para que este tome as medidas máis axeitadas. Repasamos agora as vindeiras citas en forma de recitais dende a Escola de Música. A Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa vai celebrar a semana que ven as súas tradicionais audicións de fin de curso, unha serie de microconcertos nos que os alumnos e alumnas de todas as disciplinas que se imparten no centro dan boa conta da súa evolución ao longo destes meses de actividade formativa. Así o luns arrincará o calendario de citas cos alumnos de bombardino e clarinete cun concerto na sala de ensaios dende as 7:30. Xa o mércores no mesmo horario e ubicación daránse cita aos estudantes das modalidades de percusión, trompa e trombón. E para o xoves día 4 poderemos desfrutar dos estudantes das modalidades de frauta, piano e trompeta. Pecharemos ciclo de audicións o venres 5 con dobre convocatoria, ás 7 coas modalidades de clarinete e oboe e ás 8 cos estudantes de saxo. Como é habitual, a entrada será gratuita ata completar aforo. Temos data xa e temos cita para o concerto da Rondalla, o concerto de primavera no que terán unha visita chegada dende Euskadi. Contamos os detalles.
Tras o seu periplo por Euskadi e a súa recente participación no Festival das Letras Galegas do Liceo Recreativo e Artístico, a Rondalla Vila das Pontes xa conta con nova cita na súa axenda e que non podía faltar unha nova edición do seu Festival Musical de Primavera que terá lugar o venres da semana que ven. A convocatoria está marcada para as 8 do serán na Casa do Peso e, ademais da formación anfitriona, contarase coa visita dos amigos de la guitarra de Baracaldo co seu mestre Pablo Lara á fronte. O recital será de entrada totalmente gratuita ata completar aforo. Foi todo por este martes 26 de maio. Mañá mércores, mañá 27, mañá estamos na televisión, na noite nos informativos. Grazas, de cá mañá, boa noite e bo descanso.